A Guiño e a Pobra seguen reclamando a cobertura total das prazas de médicos e o servizo de PAC todos os días. A veciñanza pobrense entregou esta mañá máis de 3.000 firmas para exixir á Consellería de Sanidade ter o PAC a tempo completo. As concentracións en favor da sanidade pública sucederonse un venres máis na comarca. As portas do Centro de Saúde de Aguiño enchéronse de veciños que seguen a reclamar a cobertura total de todas as prazas de facultativos. En Aguiño en este momento estamos con un solo médico. Retiraron-nos o outro que viña cubrir 4 horas por Juana, pola que está de baixa, viña cubrir 4 horas e agora de repente quitáronolo porque diz que se jubilou un médico en Ribeira e quitáronlo para Ribeira. Entón nós quedamos con un solo médico. Iso non podemos consentilo, porque ti imagínate unha cita, se está unha sola doutora, unha que se vai a enfermar con tanto traballo, porque somos moitos os pacientes crónicos que estamos diariamente con ela, e outra, porque é moita xente, entonces non dá abasto. As citas vanse a prolongar a máis dun mes. Algo que lamenta repercutirá a larga saturando as urgencias do Hospital do Barbanza ou do Centro de Saúde de Ribeira. Porque se satura todo por unha enfermedade, por unha gripe, por unha cousa que pode levar o médico de familia e temos que saturar o PAC. Porque agora ao PAC de Ribeira están mandando, me parece que incluso algúns de Porto do Son que lle toca e outros de Porto do Son van a outro lado, non me acordo a que lado é. Entón, isto é increíble, isto non podemos aguantalo, nós temos que manifestarnos e que de unha vez o Conselleiro de Sanidade dé a cara e nos diga o por que está pasando isto. Sinala que é insostible non só para os pacientes que ven incrementado o tempo de espera para ter unha cita, senón tamén para o médico que está a atender só no centro de saúde. Eu estuve esperando para que me atenderan máis de 3 semanas para que me atenderan. E eu aguantín, pero hai moita xente que ao mellor non pode aguantar e ten que desviarse a outros lados. Xente que non ten medios, e os autobuses din que funcionan, non funcionan, porque outro día estaba unha señora que levaba máis de 2 horas esperando un autobús para vir do Barbanza para aquí e tuvemos que traela. E entón, eso non podemos consentilo. Nós temos uns médicos aquí que son os que nos teñen que atender. Para iso estamos pagando os nosos dereitos, para ter un servicio público que nos atendan cando nos fai falta. A veciñanza da Pobra do Caramiñal trasladou a súa concentración ás portas da Casa do Concello. Decenas de persoas reclamaron o punto de atención continuada a tempo completo, demanda que reafirmaron coa entrega de máis de 3.000 firmas no rexistro. Presentando 3.300 firmas sobre todo para que o PAC teñamos un PAC ás 24 horas do día. Es dicir, agora só temos de noite, cando antes tiñamos tamén pola tarde, pero agora non. Entón, temos tamén unha necesidade de ter os médicos que nos corresponden. E outra das cousas que temos que protestar, ou que isto se nota, é que están dando unhas citas para os médicos para o mes de maio, estamos no mes de abril. Incluso hai xente que chega ao centro médico e lle din que non ten médico. Entón, que veña para a semana que ven, e a semana que ven que veremos se hai médico ou non hai médico. E o centro de Pobra está funcionando moi mal. Apunta que se trata dun problema administrativo ao que a Consellería de Sanidade ten que dar solución. A Xunta de Galicia non é capaz de solucionar este problema que temos os pacientes. Levan moitos anos e cada vez isto vai peor. Por lo tanto, ou se arregla ou senón isto vai a ser que van a obligarnos a todos a ir á privada, cousa que non queremos. Nós somos pacientes, non somos clientes. Por lo tanto, que vayan cambiando o sistema de organizar a sanidade, porque isto se ve que non funciona. Ou será que eles non queren que funcione? Iso é que tamén nos temos que preguntarnos. Na actualidade hai 5 médicos traballando no Centro de Saúde pobrense das 7 prazas que deberían estar cubertas. Non, desapareceu, non a cubriron. Mas xa nos din que vai haber sempre un cupo que este bailando. É dicir, que ese cupo non vai a ter un médico de cabecera fixo, estable. Creemos que en sanidade o que si necesitamos son médicos estables todos os pacientes. Non ter hoxe un médico, a semana que ven outro médico e dentro de 15 días outro médico, porque entonces esa non é unha sanidade de calidade. Esa é unha sanidade mal feita. A veciñanza agarda dar pasos cara a apertura a tempo completo do PAC do Centro de Saúde da Pobra e contar cos médicos precisos para ter unha atención de calidade.